A Asociación de Empresarios e Comerciantes de Chantada asinaba esta mañá un acordo de colaboración coa entidade CaixaBank co fin de ofrecer determinados servicios en condicións especiais para os asociados. O presidente da asociación, Néstor Quiroga, e o director de área en Lugo, José Manuel López, colocaban a súa sinatura neste convenio nun acto levado a cabo na sede do colectivo de comerciantes e empresarios de Chantada. O director da oficina local, Félix Rodríguez, sinalou a groso modo cales son as ofertas concretas en acceso a financiamento, solucións de cobro e protección. O que buscamos co convenio é facer un pouco partícipes a todos os autónomos, todas as empresas que temos aquí en Chantada, facer unha serie de ofertas de produtos destinados para eles, vale? O que queremos é potenciar un pouco máis a actividade empresarial da zona, facelo conxuntamente ca Asociación de Empresarios e con CaixaBank aquí na zona. Durante o acto estivo presente a xestora de negocio, Ruth Lobelle, que xunto con outros representantes facilitarán información ás pequenas empresas asociadas arredor deste convenio. É un novo convenio que temos con CaixaBank, que se suma ao de Abanca, e para nós é importantísimo a parte da financiación nos comercios e nos negocios, porque, é o pilar fundamental que temos, entón, para nós dar estas facilidades aos nosos asociados, era fundamental. Entonces, ábrese unha vía de negociación, cada un cas súas condicións particulares, pero, isto planta unhas bases que a nos parecenos interesantes.